Na revista Tríptica puideches ler que o regulamento da Federación sobre os Campeonatos Galegos lles permite aos mellores clubs invitar a 3 homes e só a 2 mulleres. E que, ademais, o criterio para escoller os mellores clubs non sai dunha clasificación mixta ou da clasificación de cada categoría, senón da clasificación masculina. Tamén resaltamos que o trofeo Amizade o leva a Federación Galega ou Portuguesa, que sume os mellores tempos de 2 homes e só unha muller. Iso é inxusto, discriminatorio e ademais non ten un argumento de peso para que se manteña así. Apélase á participación, pero cunhas normas desiguais non se fomenta que a participación sexa menos desigual. Próximamente, nos próximos días, vai haber un duathlon cross en Ribadumia no que os premios económicos van ser desiguais, distintos, pero menores para as mulleres en realidade. E ademais, se lles vai culpar por iso as que participen, porque se marca premeditadamente un mínimo de 75 participantes para acceder aos maiores premios. E calquera que saiba deste deporte, non hai 75 mulleres que fagan duatlón de estrada como para que as vai haber en duatlón cross. E con esas medidas desiguais non se fomenta que aumente a participación, porque pode haber moitas mulleres que, sen pensar en que vayan gañar ou non, por dignidade non queiran participar. E outras que sí, que se poidan pensar se fan podio e que, como podería ser Verónica Montes, teña que valorar se lle vai compensar ir dende a Coruña ata Ribadumia por eses premios, algo que non lle vai pasar a ningún home que faga podio mesmo se ven dende Ribadeo. E iso vai pasar tamén en Ribeira, no duatlón cross, no que haberá trofeos, pero neste caso 15 para os homes e 5 para as mulleres. Algo que nunca se valora dende o lado contrario. Por exemplo, no trofeo da Amizade houbo en categoría infantil máis nenas que nenos, e a ninguén se lle pasa pola cabeza ir ao terceiro, quitarlle a medalla de bronce e dicirlle que é porque ese día houbo pouca participación na súa categoría. Por iso, a Asamblea Xeral van ir as propostas de modificación para que os regulamentos deixen de ser discriminatorios e que os aproben os membros da Asamblea. Sobre as probas, oxalá a participación sea moi numerosa, saia todo ben, e que para próximas edicións se valore se se quere seguir fomentando a desigualdade no deporte, porque non se está pedindo un trato de favor, senón o mesmo trato.